Punto 10, rogos e preguntas. Respostas a preguntas do BNG respecto ás obras na Cruz Verde. Estas obras paralizáronse debido a unha problemática aparecida na infraestructura das canalizacións eléctricas e tal como a alcaldía informou os portavoces na xuntanza pasada, realizáronse as xestións oportunas para poder continuar coas obras. A día de hoxe, as obras están reanudadas. Sobre a filtracións en Rosalía de Castro, segundo a veciñanza, destes edificios non se producen filtracións dende preto de 2 meses. De todas formas, seguirase a realizar actuacións en caso de que se reanuden ditas filtracións. Respecto á licencia a Betanzos HB, neste caso, como en todos os outros, actuarase segundo os informes que realicen os técnicos municipais. Sobre as parcelas de titularidade do Concello, o Goberno non lle quere entregar solo a ninguén. No caso de realizar unha operación de enaxenación de terreo municipal, esta será mediante un proceso aberto, transparente, en concorrencia e sempre ligado á instalación de empresas. Respecto ao director da emisora municipal, o empregado ao que se refire na súa pregunta segue de baixa por enfermidade e non fai ninguna labor para o Concello. Sobre as afirmacións que realizan respecto ás funcións realizadas por este traballador noutros concellos, este Goberno descoñece tal situación e entendemos que se están a verter unha grave acusación sobre un traballador municipal. Se son coñecedores da situación que describen na súa afirmación, rogámoslle que presente a documentación oportuna que o demostre. Respostas a preguntas de Betanzos Novo. Sobre a toma de medidas de seguridade viaria ao final da rúa Alfonso IX ao seu paso en fronte de Correos, os técnicos municipais están rematando o proxecto de medidas para mellorar a seguridade viaria neste punto. En próximas datas actuarase conforme a dito proxecto. Respostas a preguntas do Partido Popular respecto á Praza Amador Cortés. Recentemente realizáronse tarefas de mantemento nos sumidoiros de augas pluviais e diversas actuacións nas zonas axardinadas. Sí. Poden entregar por escrito xa os rogos e as preguntas, sí. Bien. Entrega. Sí. Entrega. Si máis asuntos que tratar, se levanta a sesión.